que consiste esta Asociación Cultural Nacida en Vigo. Fai agora, pois, non sei, 3 ou 4 anos, e, xa sen máis, pois, vamos a relatar un pouco cal é a funcionalidade desta asociación. Ben, a Asociación Cultural do Castro naceu como un grupo de persoas que asumiu o compromiso de recuperar para a nosa cidade espazos para o universo cultural galego. Como asociación, o noso objetivo é apoiar e desenvolver unha cultura de base, asentado no noso tempo, na nosa realidade e na nosa lingua, así como promover a creación cultural. Dentro deste marco de actuación, hai ano e medio, organizamos na nosa cidade a presentación da Iniciativa Social Galega para o medio de comunicación denominada Sermos Galiza. Aquel proxecto de articulación dun medio de comunicación transmutouse nun diario digital e máis un semanario en papel, un medio de comunicación galego e en galego, de accionariado popular. Hoxe temos o prazer de presentar os froitos daquele proxecto e para falar del e da necesidade de medios de comunicación galegos e en galego, insisto, contamos con Manuel Bragado, Carme Adán e Manuel Mera. Quixera facer unha pequena reseña das persoas que nos van a falaros aquí. Manuel Bragado é licenciado en Ciencias de Educación pola Universidade de Compostela, mestre de Educación Infantil e Primaria en Excelencia. Foi presidente da Asociación Pedagóxica Nova Escola Galega e traballa en Edicións Xerais de Galiza, sendo desde o 94 o seu director xeral. É colaborador como articulista de opinión de Sermos Galiza. Carme Adán, licenciada en Filosofía pola Universidade de Compostela, doutorouse en 2002 coa tese Epistemoloxía, Natureza e Xénero, na mesma universidade. Profesora de ensino secundario en Vigo, presidiu a Aula Castral de Filosofía entre os anos 99 e 2005. Foi secretaria xeral de Igualdade da Xunta de Galiza e actualmente diputado no Parlamento Galego polo BNG. É colaboradora tamén como articulista de opinión de Sermos Galiza. Manuel Mera Sánchez foi secretario xeral da Central Sindical Nacionalista NTG e membro da Executiva Confederal da CIGA que o ano 2009 da cal tamén esta sindical foi presidente. É director da Fundación Monche Reboiras para o estudo e a divulgación da realidade social sindical de Galiza vinculado coa CIGA. É articulista de opinión e membro do Consello de Administración de Sermos Galiza. En primeiro lugar, expreso a miña gratitude á Asociación Cultural do Castro por convidarme a participar neste foro esencial e fundamental e imprescindible que a sociedade galega artelle o seu tecido civil e tamén no ámbito da cultura. Isto é unha cuestión que non ten volta e unha cidade como a nosa merece contar con unha asociación cultural que como a Asociación Cultural do Castro que permita tecer o soño da nación na nosa cidade. Tamén quero expresar a nosa gratitude ás persoas que promoven o proxecto de Sermos Galiza. O seu primeiro ano de vida creo que supón un éxito colectivo fronte ao conformismo paralizante sobre todos aqueles agoiros que expresaban que era imposible volver a contar con medios propios en lingua galega. Afortunadamente, Sermos Galiza demostrou neste último ano que é posible, que é difícil, que é complexo, eso indudablemente, mas que tamén é un camiño, é unha responsabilidade que podemos asumir e compartir colectivamente. Creo que tamén é necesario salientar en un momento como o de hoxe que afortunadamente tamén contamos con outros medios, en este caso medios digitais, como foron o caso de Galicia Confidencial ou Praza Pública ou outros medios que están entre todos volvendo a tecer o que foi un farrapo, o que foi un
proxecto colectivo que desmagadamente no período de construcción o que vivimos tras o goberno bipartito que semellaba estragaría todas as posibilidades dos nosos medios. Creo que Sermos Galiza un dique contra o conformismo, é un dique a prol da esperanza. Creo que todos debemos de recoñecelo e de apoialo dentro das responsabilidades que cada un ten e dende os medios cos que cada un conta. Creo que debemos, dende unha posición cidadá, expresar tanto as razóns para a existencia de medios en galego como recoñecer as dificultades cos que estes medios ou as que estes medios deben de facer fronte, como cal é o vieiro ou o camiño a desenvolver. En primeiro lugar, creo que unha nación é un espazo de información, digamos que un dos elementos que caracterizan a nosa existencia como tal é ser un espazo comunicacional propio, é dicir, termos probablemente non se concebiría, é dicir, que fósemos donos do noso destino se non fósemos donos tamén dese espazo comunicacional, que ao mesmo tempo é un espazo comunicacional que está artellando os límites deste proxecto de forma moi evidente. Moitas veces creo que a gran importancia que en Galicia se lle dá a medios como a Voz de Galicia, e eu creo que tamén temos que recoñecer e falar das cousas polo seu nome, é precisamente porque a Voz artella ese espazo comunicacional propio, recoñece a Galicia como unha nación, ainda que non o exprese, tanto polos seus límites como pola súa xenda informativa. E esta é unha cuestión, desde o meu punto de vista, esencial. Como é esencial que os medios son os que construen o debate da cidadanía. E eu creo que este tamén é outro dos temas que para os nacionalistas obrigan a apurar ou a corresponsabilizarnos polos nosos medios propios. Se non contamos con medios onde expresar os consensos, os disensos, onde expresar os conflictos, mas tamén os soños que compartimos, moi dificilmente seremos capaces de construir ese proxecto colectivo. É dicir, probablemente despois a historia que nos amosa, seguindo as páxinas dos nosos, do que foron os nosos medios, cal foi o debate de construción da nación, neste caso da nosa terra histórica ou mesmo da nosa terra recente. Este proxecto colectivo que é Sermos Galiza, esta suma de vontades para efectivamente poder termos medio de comunicación en galego que, como ben decía Manuel Pragado, teña sinerxias con outros medios en galego que tamén está surdindo nestes momentos. Agradecer evidentemente a Nova Caribe e a Asociación Cultural do Castro o convite para compartir estes minutos con todas e todos vos. Dado que fai poucas horas, un día finou Margaret Thatcher, quixera comenzar unha pequena reflexión a respecto dos deberes que fixo a dereita e que se cadra a esquerda non fixo. A dereita nos últimos 40 anos fixo moita vontade en transformar o liberalismo nun neoliberalismo ou neoliberalismo
que tivera dous piares moi sólidos, unha importante cantidade de reflexións e de pensadores que formaran as mocidades das diferentes universidades planetarias e ao mesmo tempo unhos medios de comunicación sólidos, adaptados, é certo, a cada realidade diferente segundo os estados ou as nacións, según lle conviñera, pero claramente os medios de comunicación que reivindicarían en calquera espazo do planeta as ideas construídas dende os seus espazos de pensamento universitarios ou non universitarios e serían capaces de transformalos ao nivel de divulgación ou nivel de control de psicología de masas. Hai que recoñecer que a dereita fixo ben os deberes, que traballou de xeito continuado durante as últimas 4 décadas e que neste momento ten un sólido pensamento construído e unha rede importante de medios de comunicación capaces de transmitilos en tempo real e de adaptalos a cada objetivo informativo, é dicir, a cada sector da sociedade a que quera chegar, pois evidentemente adapta ese pensamento ben sexa sobre o concepto de liberdade, individualismo, austeridade, déficit cero. Podemos coller calquera dos conceptos co que hoxe nos amargan a vida a cidadanía e as persoas, pero efectivamente que están construídos dende a súa lógica de empobrecemento da sociedade en xeral e de dominio duns poucos e con unha capacidade de chegar moi importante a todas e todos. Creo que non temos nada máis que facer que encender a televisión e ver as diferentes canles de televisión, ver os medios de comunicación digitais en rede ou abrir a prensa convencional en papel da que disponemos en Galiza, que coa primeira legislatura de Feijóo como un momento de derrubo de medios alternativos, medios críticos, máis ou menos alternativos, máis ou menos críticos, non vamos a entrar en matices, como pode ser Vieiros, Galiza Hoxe, A Nosa Terra, Xornal de Galiza, e con unha claramente orientación de esquerdas, vontade nacionalista, difusores da lingua e, por lo tanto, para nada agradables aos ollos do Partido Popular e desa construción neoliberal a que tamén, pois, efectivamente, como unha peza no puzzle galego sirve o señor Feijóo. Nese espazo de derrubo de unos vimbios que tampouco eran moitos cos que contábamos, efectivamente, eso nos sitúa nunha debilidade, porque nos atopamos nun momento que o ollo que lee e o ollo que escribe pois non está ao servicio, dende logo, de un proxecto colectivo como pode ser a Nación Galega. O ollo que escribe, e eu solamente traía 2 exemplos nos medios de comunicación, estou falando da prensa escrita, pero podemos pensar na radio, pensar nas televisións, e xa, se queredes, facemos un apartado sobre os medios de comunicación públicos, que realmente neste momento son unha utilización do poder e para nada están ao servicio do que debería ser uns medios de comunicación públicos. Pois pensaba 2 exemplos de como é ese ollo que nese momento está escribindo, que nos quere transmitir, que o ámbito cultural, que posiblemente xa fora tratado previamente, e o ámbito político. No ámbito cultural, a cultura galega como moito un apéndice, un apartado máis, podes recoller a prensa escrita dende onde se analiza que a cultura, de que se nos informa sobre a cultura galega. Na mellor das ocasións, como digo, é un apartado ou un mini apartado dentro dos suplementos culturais. A cultura é a cultura que se fai de Madrid, os libros se escriben en lingua castelá e subsidiariamente podemos un pequeno apartado a cultura galega. E na política, eu creo que a situación era insemellante, Incluso, hai xente que repite con broma só de parlamentiño para falar do Parlamento galego, Cada vez que o iso, nunca dou crédito. Para nós, incluso, desde a prensa que nos rodea o Parlamento, hombre, iso, como non? Aí sí que casi da soberanía do povo, en cambio, o Parlamento galego é considerado como un Parlamento de segunda, como unha institución en derivación. E non porque neste momento a miña organización delegara en min as funcións de parlamentaria e esa
elexida, todo o contrario, porque creo que o Parlamento galego debe ser o central da política galega, e en cambio, se o vemos dende a prensa, pois rara vez o é, ou veremos mañá así con este tema das fotos, Feijóo, pero realmente cando vemos as noticias sobre os desafiuzamentos, sobre o que se está traballando en calquera, sobre os sectores productivos, como o peso informativo sempre pivota sobre o Congreso e rara vez o fai sobre o Parlamento galego e un xeito moi derivado. Tamén é verdade que isto está dentro dunha lógica que utilizamos medios de comunicación, eu creo que para confundirnos ou para desinformarnos, que é a atomización dos problemas. Cando seguimos calquer medio de comunicación, a verdade é que podemos saber, non, con todos os respetos, que hubo un accidente mortal en a Cidade de México e 50 mortos, o cal, claro, unha noticia que sempre nos conmove, non? Porque todo humano nos conmove, pero posiblemente nos resulta muchísimo máis difícil seguir un conflicto social, non sei, pois o conflicto creo que viña agora escoitando, non? Que Pecha Atento e bueno, o que significa eses despidos, pois posiblemente eso quede como unha noticia puntual e con moi dificilmente poder seguir esa noticia. Que sermos mil accionistas, o sea que un pouco de todos, de moita xente. E o que pretendemos, aqueles que estamos en este proxecto, penso eu que sexamos moitos máis, porque os necesitamos. Porque manter un proxecto, decía Manuel Bragado, non é doado. Porque para manter todo ese proxecto digital que é o futuro, se mantén o diñeiro que se saca do papel. Entón, en vez de que inclusive fixemos unha reducción importante no coste que vai ter, e nos preocupa moito que aumente o número de suscriptores, porque os necesitamos. Sabemos que é unha carreira contra o tempo, pero necesitamos ganar ese tempo, porque se cadra dentro de unos anos temos solucionado, que lo decía moi ben, o problema de como manter os proxectos digitales. O sistema non ten ese problema. Vos diría máis, é tan importante o digital en este momento que os Estados Unidos ten unha división inteira. E se queredes empezo ao revés, porque cada un ten a súa tradición. Eu conto moitas veces aquí que me criei en outro ambiente. Entón, para min, vos sabéis que me era en Argentina, todo ese tipo de cousas, para min sempre, desde moi pequeno, empecé a estudiar e todo ese tipo de cousas, depois xa na universidade, moito máis, é verdad que as movilizacións son importantes, son como a panca, non? Eso que permite, pero a forza sempre son a loita das ideas. Porque eu escoito a moitos compañeiros que están sempre moi enormemente preocupados da movilización. Pero a movilización, se non ten ideas detrás, ideas correctas que aleven por onde deben ir, non consiguen ningún resultado. Inclusive as máis grandes, porque a veces as máis pequenas consiguen resultado e as máis grandes non. Entón, estamos sempre no ambiente da loita das ideas e que esas ideas sean correctas e que sean ben transmitidas e que además teñan capacidade de ganar a xente. O nacionalismo nese campo fai 30 anos fixe un bo traballo. Sei que hai moitos que se ríen de todo eso. Decían palabras sencillas e hoxe somos tan listos. En algo retrocedimos en todo eso. Entón, se dixo, estamos inclusive outra cousa máis que creo que é importante, fixadevos o seguinte, estamos nun nivel de globalización que non tiñamos daquela. Necesitamos as ideas para construir o proxecto colectivo, para transformar a sociedade, para facer grandes movilizacións, porque de outra maneira non as vamos a conseguir. Aqueles que somos antisistema, que estamos fora do sistema, que queremos cambiar, queremos conseguir a soberanía e todo o demais. Pero inclusive necesitamos a loita das ideas para poder manter a nosa identidade nacional, porque esta identidade nacional non se mantén se non hai futuro no proxecto colectivo. Xa non vivimos nas sociedades de fai, a menos que teñamos estado propio, seamos soberanos. Eso dá unha gran consistencia, o idioma, a cultura, é como un blindaxe. Non o temos. Temos unha cousa, en eso é máis pequena, non ten capacidade, os vascos o ven, os cataláns, non son nós. Estamos nunha situación moito máis difícil. Entonces, nós necesitamos, para combatir na globalización neoliberal, necesitamos máis que nunca combatir no campo das ideas.
E aí, se queredes, nos necesitamos non un proxecto como Sermo, necesitamos moitos máis. E necesitamos no nacionalismo algo que é moi importante, un proxecto nacionalista, lo definimos. Aqueles que empezamos fai 2 anos a discutir este proxecto, un grupo de persoas, poñamos 2 condicións ou 3. Unha, tiña que ser un proxecto nacionalista, non agochado eso, o complexo que é o nacionalismo, o plural. Aí eso ten que estar aí todo dentro, pero tamén cos que non teñen voz. Porque hai moitos que non teñen voz, inclusive hoxe. E volvería máis, vos chamo a atención, é que hai unha ruptura moi grande na nosa sociedade. Entre os de abaixo e os de arriba. E os de arriba todos, inclusive nós, a veces. Por exemplo, unha ruptura entre o campo intelectual e o sindicato. Eu sei que os compañeros do sindicato pensan que somos mellor porque estamos na movilización, aí todos os días, somos os de abaixo, pero sin as ideas non nos vamos a transformar a sociedade. E esa ruptura únicamente beneficia o poder establecido. É así. Aquí, nesta sociedade actual, e fai 200 anos. Porque temos un grave problema aí. E temos outro grave problema no nacionalismo que non vamos solucionado. Que eu digo que é herdanza do franquismo, porque conozco outras sociedades e non pasa isto. É que se o nacionalismo non é capaz de debatir as diferencias das ideas que ten, das concepcións de sociedade e que debe ser no futuro con normalidade, non pode construir ideas correctas. Porque o único que construye consignas. Porque só no debate se clarifican as ideas. Entonces, eso non se fai con normalidade na nosa sociedade. Porque no demais somos igual que o resto dos países, principalmente o que máis conozo eu que os de América Latina. Pero neso non. Aquí é moi difícil debatir con ninguén. E no campo da pluma, moito menos. Ou se entra no insulto, ou mira, que debata con o outro. Non, vamos a debatir, sin problema. Porque iso permite clarificar, permite formar a militancia e atrae a xente. Porque non como vamos a atraer a xente só con consignas. Necesitamos debatir, clarificar ideas, saber por onde vamos, que o que decimos, escoitar os demais. Entón, eso é fundamental. E eso se facía mellor que a xente da aldea fai 30 anos que hoxe. Con toda a universidade que poda haber por medio. Desde o meu punto de vista, porque é estudo digo. Entonces, a mí eso sí me preocupa, porque esto debería ser sustento de eso. E praza pública. E Galicia confidencial, e todo o que viniera máis porque é necesario, porque non necesitamos máis pluralidade, máis, canto máis medios teñamos, quere dicir que temos unha sociedade máis fortalecida, e que o nacionalismo é máis forte, e que ten máis capacidade, non sei se me explico. Entón, non podemos vencer os que son, diferenciemos o enemigo dos que son compañeiros de debate, cos cuales temos diferencia. Non podemos fortalecer o nacionalismo se queremos liquidar os compañeros que temos diferencia de ideas solamente esmagándoas contra o chavo. Eso non nos leva a ningún. Para rematar, agradecer en nome da Asociación Cultural do Castro tanto a Manuel Galagado como a Manuel Mera e a Carmen Adán as palabras que nos acaban de decir, que supoño que nos clarificaron e que tamén sobre o papel que son os medios de comunicación en este momento e nomeadamente o papel da aposta por medios de comunicación en galego como o caso de Sermos Galiza. Animarvos tamén a participar no que son as actividades que organiza a Asociación Cultural do Castro ou mesmo asociarvos e por último tamén animamos a Manuel que facer mención tamén a necesidade de suscribirse ao semanario Sermos Galiza para que estes proxectos editoriais saian adiante. Non nada máis, moitas gracias e gracias para a vosa atención.